polo tempo en que os animais falaban, un sapo e unha raposa atopáronse nun camiño e puxéronse a latricar. Hola, señor raposo. Es de por aquí, sapete. Nunca te vira. Sí, señor raposo. E vivo na poza que queda collendo aquí mesmo, neste ángulo á esquerda. Eu, non obstante, sí que o teño visto a vostede algunha vez polo barrio. Desculpa se non reparei nunca en ti, pero claro. O raposo medio riu orgulloso de non pasar desapercibido e empezou a falarlle ao sapo das moitas virtudes coas que se consideraba adornado. Eu decátome de que, polo contrario, a miña presenza non pode deixar de apreciarse, sobre todo nun bosque tan pouco glamuroso como este, en que os meus elegantes andares, o meu porte aristocrático, a miña fermosa e brillante pelaxe... Xa empezara o raposo a loar a utilidade do seu fuciño para rastrexar saborosos manxares ou a agudeza do seu oído que lle permitía deleitarse co canto dos paxaros, cando o sapo deu en botar fume polas... En fin, polos orificios porosos do cráneo. Ademais, no teu estadio evolutivo... Por suposto, ti non tes culpa ninguna, pero... Nunca te paraches a pensar que resultas repulsivo para case todo o mundo. Oh, claro, pobre de mí. Non obstante, eu, ni podes imaginar remotamente o que supón poder desfrutar destes dons. Xa, xa, o meu nivel. Nin do orgullo que constitúe para min considerarme a culminación da maravillosa obra da creación. Da humildade que manifestas ao abaixarte a falar comigo. Exactamente, aí falaches. Cando o raposo pasou do reconto das súas calidades físicas e morais ás súas habilidades, comezou por aquela da que máis orgulloso estaba: a velocidade. Entón, o sapo pensou: esta é a miña. Así que, dis que é o máis rápido de todo o bosque, non si? Todo o mundo sabe que os raposos somos particularmente veloces. Entre todos os meus conxéneres, eu destácome especialmente. Mentre se escoitaba a parolada insubstancial do raposo, o sapo deseñaba a súa vinganza de tantos desprezos como soportar en tan breve conversa. Entón, retouno. Pois eu dígoche que son máis rápido que a ti. Pero ti que diso? Queres que fagamos a prova? Vale, vale. Pero despois non chores, Perde coidado. E fíxate se estou seguro da miña vitoria que che vou deixar sair adiante. Verás, colocareime detrás de ti. E cando eu diga... Ti botas a correr ata aquel penedo e eu saio detrás como un foguete. Como sempre, o que antes chegue, gaña. Dale logo. Así o fixeron. O sapo colocouse detrás do raposo, pero, contra do falado, subiuse ya o rabo. Despois deu o toque con vido e o raposo botouse a correr mirando para atrás a cada pouco. Como non podía ver o sapo, dicía: hundirá o demo do sapo. Cando chegou ao penedo que facía de meta, seguía mirando para atrás e o sapo, que dun chimpo se colocara na pedra, soltoulle: que mirarás, pasmo? Non ves que cheguei antes que a ti? Non che dixen que corría moito máis axiña? O raposo arraiado propuxo máis e máis metas e sempre a carreira discurría dese xeito, ata que, canso de correr, se decatou do engano e dixo: vai dai, diantre de sapo, que eu contigo non quero máis trato. E mentres marchaba aínda podía oír os estrondosos risos do sapo, que por fin podía fachendear de que... Máis vale ter cabeza ca beleza, máis vale ter cabeza ca beleza, máis vale ter cabeza ca beleza. E colorín colorado, este conto está contado. E agora que conte outro, o que teño do lado.